Entretéñome, perdo o tempo, como se o reloxo da vida non fose comigo. Enmudecido escoito os sons, acordes da xigantesca sinfonía na que xoga o mundo. Entrégome sen resistencia ao arrecendo da mañá. Suscribo o carné de socio para contemplar estrelas. Non, non colgan lámpadas do teito. Catro patas para unha mesa que non roda nin corre nin nada. Alfombra non voa. Encendo a luz. Pregúntalle á planta ficus que tal. Non me contesta. Non lle importa a crisis financieira. Apago a luz. E a escuridade volve. Teño todos os papeles a veces. Non me queixo da miña sorte. Tampouco me queixaría de fame se a tarde fose menos triste. Escorrento o frío, sacudindo as miñas mans torpemente. Só quédame pendente unha mirada. E malvivo no atafego dos que menos poden, os máis indefensos, os máis débiles. O xeo coloniza corpos que tal vez só teñen alma, tal vez porque os poderosos, coma sempre, non comparten nada. Filosofo á beiro dunha árbore esfollada, unha tarde de cinza e templos derrubados. Poucos iconos abondan pa lembrar pasados máis devotos, crenzas antiguas, demasiados deuses inventados. Cruzo o río sobre pontes de augas exaxeradamente turbias, negras, abismais. Sempre aparece alguén entre a néboa ao outro lado, tal vez máis pobre, tal vez máis sabio. Os vellos gorros saúdanse. A cachimba presume de fume ateigado. A cervexa recorre as miñas veas. Os turistas afástanse, camiño do seguinte monumento. O metálico son dunhas poucas moedas no meu prato. Permanezo atento. A estatua de sal podería cobrar vida. Acontecimento extraordinario corroborado nas noticias. Espectáculo polos que nacemos como humanos e morremos como cans. Tal vez só por iso a maxia fixo o seu traballo e aprendemos a ver pasar o tempo, o sabor distante da última cervexa, entre catro cartóns onde pasar a noite. Refúxiome no meu sorriso, a proba de espanto e de miseria. Durmo doce frío. Tal vez a cidade volva a ser bombardeada.